E atentos agora ao que pasou en Culleredo, na Coruña, porque un home achegouse ata a veterinaria Vilaboa e pediulle ali ás veterinarias se podían deixar un transportín porque quería traer 2 gatos precisamente á consulta. Elas deixaronllo sen problema. O caso é que o home volveu co transportín dentro desos 2 gatos, sentouse ali na sala de espera con outros clientes que había, conversou con eles e díxolles que ia sair afora a fumar. Este home saiu a fumar e non volveu entrar. Deixou dentro o transportín cos 2 gatos e atentos porque acompañábaos unha nota de certo arrepentimento, non? 7:47, falamos xa con esa clínica veterinaria para entender que pasou aquí. Andrea, moi boas tardes. Hola, que tal? Boas tardes. A ver, Andrea, imos comezar polo primeiro porque é unha historia complexa, vámoslo deixar aí. Vos estás un chisquiño molestas porque é verdade que este home se tomou a molestia de chamar antes, pedir o transportín e demais, pero o mellor non se molestou tanto en saber que ese non era o mellor sitio para deixar os gatos, que hai outros sitios mellores, non? Claro, por suposto, nos ao final dedicamos á saúde animal, claro. Por suposto que estamos dispostas e aberta como levamos facendo dende que exercemos a profesión en axudar a todos os animais que se acheguen ata nosas portas e incluso a brindarlles axudas en algún caso encontran algún animal, orientalos a protectoras ou servicios municipais, por suposto, porque realmente nos facémolo por amor aos animais, pero realmente non temos unha infraestructura que poda sustentar todo eso. Se isto fora o día a día na nosa clínica, sería imposible albergar a tantos animais nas nosas instalacións, claro. Claro, Andrea, entón vos atopades despois da vosa xenerosidade, deixándolle o transportín, porque pensabades que realmente o precisaba para traer os gatos cara á veterinaria. Claro. E despois atopades... É unha plática normal, que nos piden o transportín porque o mellor non dispoñen delo, porque nese momento pois non o atopan, nos deixámolo e tantas outras veces veñen co animal á clínica e tratámolo e se pois hai algún problema ou hai que buscarlle unha casa, estamos totalmente dispostas a prestar apoio, claro. O que pasa é que este home pois deixou o transportín cos gatos na vosa veterinaria e el marchou, non? Pero ademais resaltábamos que deixou como unha nota pedindo disculpas, de certa maneira, non? Sí, efectivamente, deixou unha nota pedindo disculpas, dicindo que, que non había atopado a axuda que precisaba nese momento cos animais e que non os quería deixar na rúa, non? Dando a entender que, que os atoparan nunhas malas condicións. Eu entendo que o motivo é noble, porque ao final tamén quería axudar esos animais, pero eu creo que sempre hai que buscar un cauce no que axudar non implique o mellor estos problemas logísticos, non? Nos ao final traballamos con diferentes protectoras que están totalmente dispostas a brindar a axuda que precisan estes animais cando se encontran nunha situación de vulnerabilidade porque non teñen casa ou porque neste caso non se podían facer cargo deles. Claro, dicía nesta nota esta persoa: teño un gato e teño fillos, é-me imposible collelos, pero non sirvo para deixalos como os atopei. Entendemos que efectivamente houve unha primeira acción de recollelos nalgún estado e despois dicía que non se podía facer cargo deles, pero efectivamente hai outras canles. De feito agora, Andrea, creo que estes 2 gatiños xa están nunha protectora e creo que, ademais de buscar familia, que o anunciamos tamén, creo que xa hai bastantes pretendentes, non? Efectivamente, ainda non é oficial, pero o caso que se fixo tan viral en redes, non é oficial, pero xa temos unha familia. Nos fixemos, nos colaboramos ca protectora Perla Family, que é a do Cat Café, que se encontra en Perillo, no Concello do Lei. Eles, por suposto, teñen unha logística para encontrarlles unha mellor familia, para facer uns seguimentos cando se fan este tipo de adopción e tamén para orientar cosas que faltan. Nos, dentro da clínica, fixemos cargo da esterilización dos animais que corre pola nosa conta. E despois, terían que chipalos e vacunalos, porque o resto xa está feito. Pero, Andrea, que en o leve teñenos que levar xuntos, non? Sí, era un dos nosos requisitos, xa que están moi apegados, vense no vídeo tamén, que son animais moi cariñosos, moi acostumados a xente, pouco servirían para estar nunha finca, por decirlo, son gatos que está claro que están acostumados a vivir dentro dunha casa, non? Entón, entre eso e que viñeron xuntos, apoiábanse moito un a outro, sería un pecado case separalos. Non queremos. Andrea Mosteiro, veterinaria, grazas por estar hoxe aquí e grazas sempre polo vosso traballo.
Nada, grazas a vos por darnos voz.